vou falar de cando se perderon os restos do apóstolo Santiago na catedral. No século XVI, no reinado de Filipe II, era enemigo da reina de Inglaterra, de Isabel I, pois o pirata Drake anduvo asolando as costas españolas e máis as costas galegas, chegou á Coruña, os coruñeses saliron e foi cando apareceu María Pita, e dali viñeron a Santiago. Entonces, era arzobispo de Santiago o cardenal San Clemente. E el, de noite, con moito sigilo para que nadie se enterara, esconderon as reliquias do apóstolo e máis dos seus discípulos, Teodosio e Anastasio. E ali quedaron, pasaron os séculos, a xente falaba das reliquias, pero as reliquias non aparecían, hasta que no século XIX, na época do cardenal Pallá, pois era un home moi decidido e tiña moitas ganas de que apareceran as reliquias porque habían disminuído moito as peregrinacións, entonces, pois, entre outras cousas, pois tamén era importante económicamente. Entonces tamén anduveron buscando e tuveron a gran axuda dun canónigo moi importante para a historia de Santiago, que era don Antonio López Ferreiro, e, bueno, buscando, encontraron debaixo, detrás mesmo onde está hoxe o altar, encontraron ali uns arcóns cerrados, abríronos e ali encontraron os restos óseos de 3 persoas. Analizaron os forenses daquela época, mandaron as noticias a Roma e, ao fin, pois, certificaron que esos eran os restos. Entón, volveron ao seu sitio. Eu, cando era nena e iba á catedral, sempre me chamaba moito a atención unha vela que aparecía ali detrás mesmo do altar. E resulta que esa vela era unha costumbre que se conservou sin saber por qué, era o lugar en onde estaban os restos do apóstolo Santiago. E a partir dese momento volveron outra vez a aumentar as peregrinacións. Tamén hai outra cousa. Na época de Felipe II tamén tiña moito interés en encontrar as reliquias e os canónigos daqui, o canónigo tamén tiña moito interés en que non se soupera delas, porque se non levabas por Escorial e quedaba Santiago sin elas, que é o máis importante. A hora da verdad, a catedral é o centro de Santiago e a fundación de Santiago e sin ela non existiría.